Como galegas que somos, encántanos falar de Entroido. En Galicia existe un triángulo máxico formado por Laza, Verín e Xince de Limia. Aínda que Galicia estea cheo de Entroido en todas as zonas, hoxe vamos parar a falarnos de Entroido máis largo de toda España. É dicir, o de Xince de Limia, do cal levamos toda a vida gozando, empapándonos da súa riqueza cultural e sobre todo disfrutando. No día de petardazo é para recibir o Entroido como se merece. Empezamos ese sábado de petardazo, onde se xunta toda a xente de diversos lugares de España cos seus mellores disfraces na Plaza Carlos Casares, cun ambiente cheo de música e de diversión, esperando ata que chegue contra as 10 da noite, que se desenvolve un momento máxico para os limiáns, xa que significa que comeza a mellor época do ano. No domingo de fareleiro hai que cubrirse ben cunha funda vella e xunto con moita fariña dámoslle comezo ao primeiro domingo significativo de Entroido, o fareleiro. Comeza cando un carro cargado de fariña sai do Museo da Pantalla e se dirixe á Praza Maior. É unha batalla branca que desperta o espírito do Entroido e serve como preparación por toda que queda por chegar. Xente de todas as idades tíranse fariña uns aos outros na Praza Maior. O sábado de Meco colgamos o Meco, que é unha figura simbólica e representante do espírito de Entroido. Comeza cunha longa procesión que leva o Meco desde a Plaza do Oriente á Praza Maior, sempre acompañado de fachós que saen do Museo da Pantalla. Cando se chega á Praza Maior, prendémoslle lume. O Meco colgase nunha zona específica rodeado de fachóns, gaiteiros, pandereiteiras, tocando música tradicional e, sobre todo, con moita xente expectante, vestida da época e do momento de colgar o Meco. Unha vez colgado o Meco, chega o momento de seguir gozando de Entroido con música e bailes tradicionais no medio da Praza Maior. Na xornada de mañá toca aos nenos cativos a xogar coas olas de barro características deste día. Isto faise para que tanto adultos como nenos poidan disfrutar e divertirse coas olas e tamén para traspasar a tradición aos máis pequenos e que perdure moitos anos máis. Pola xornada de tarde toca xogar aos adultos, que levarán posto o antigo traxe tradicional ben elegante. Esta tradición comeza sacando un carro cheo de olas, cada unhas están cheas de auga, fariña ou viño, do Museo da Pantalla cara á Praza Maior, que é o primeiro lugar onde comezará esta contenda. Por último, rematarían co oleiro facendo un círculo na Plaza de Oriente todos xuntos para xogar as últimas olas. O ambiente esténdese polas rúas preparando os ánimos para afrontar e estar preparados para o seguinte domingo. O domingo de Corredoiro. Chegou o día máis importante, que é o día onde saen as pantallas. A pantalla non é un simple disfraz, senón que é un traxe tradicional, con moitos anos de antigüidade. A súa vestimenta é unha camisa e calzón branco, as polainas, os zapatos negros, unha faixa na cintura xunto ás chocas e a capa con cintas de todas as cores, unha pañoleta no pescozo, a significativa careta e non poden faltar as vexigas. Neste día enches as rúas de xente para ver o baile característico da pantalla, golpeando as dúas vexigas para abrir paso, avisando cos estrondos das chocas. As pantallas teñen unha visión limitada, por iso a xente que ven velas ten que estar moi atenta delas para deixalas pasar, xa que elas a ti igual non te ven. A función da pantalla é vixiar que ninguén veña sin disfrazar. E por último, por suposto, que este traxe non ten nin idades nin xénero. Durante a semana de Entroido, a xente sae a disfrutar a rúa sen parar, dende o inicio ata o remate da semana. Os días son venres, sábado, domingo, luns, martes e mércores, coa queima da sardinha. Hoxe é un día de sol, alegría de xocó, meu dever de verão.
cando penses que todo remata, aos limiáns de Limiás danos unha voltiña ao corazón da nostalgia e voltamos a ir sábado e domingo de piñata. Descolgamos o meco e levámolo ao Museo de Entroido para que así descanse ata o ano que ven.